miles de fiéis e devotos para contarlles unha cita tradicional que tamén é tradicional a súa retransmisión dende a televisión pública de todos os galegos. A famosa procesión do Santo Cristo da Victoria que, como cada ano, cada primeiro domingo de agosto, reúne en torno a 200.000 personas como mínimo de todo o sur de Galicia, tamén obviamente unha parte moi importante delas chegadas de outros puntos de Galicia, chegadas de emigración, chegadas de fora, non só de fora de Galicia, sino de distintos lugares de España, de América e de varios países. E, como sempre, durante os próximos minutos imos intentar contarlles, transmitirlles, explicarles, en definitiva, vivir a emoción deste feito de trascendencia e magnitude, de inmensa participación popular, con todo ese calendario excelso que temos de celebracións religiosas e festivas en Galicia, pero hai algunhas que son particularmente únicas pola súa peculiar significación. E unha delas, evidentemente, é este Cristo da Victoria de Vigo, que todos os anos tratamos de explicares, de contares aquí en vivo, en directo dende Galicia. E, como sempre, temos a colaboración de un dos grandes especialistas, dunha das persoas que coñece por oficio, por vivencias, pero sobre todo porque lle gusta moitísimo todo aquilo que ten que ver coa historia e a propia celebración cada ano desta procesión do Cristo da Victoria. Alberto Cuevas, xefe de prensa do Arzobispado Tui Vigo, que é home que, polo menos, non sei a vostedes se todos os anos nos siguen, pero a min enseñoume todas aquelas poucas cousas que fun aprendendo durante estes últimos anos facendo este traballo, que hai que saber desta procesión tan única, tan singular, que desperta admiración non só en Vigo, non só no sur de Galicia, sino prácticamente en toda España, por todos aqueles que tiveron algunha vez, algunha ocasión de vela. Alberto, que tal? Moi boas tardes. Boas tardes, encantado de saludarte un ano máis, Moncho Lemos. Aproveitamos tamén para saudar os enfermos, as persoas que, polo que sea, non poden asistir dende Vigo a procesión, e a todos aqueles que desde fora de Vigo e na emigración tamén siguen a televisión de Galicia como devotos ou como curiosos deste fenómeno efectivamente social e religioso que é a procesión do Santísimo Cristo da Victoria. Mirábamos como, escoitamos xa como empezan a repicar as campanas, a 7:30 en punto, como un reloj suizo, sae o Cristo. Estades observando como espera a que sean as 7:30 precisamente para sair. Os fieles levan xa, en todo caso, dende hai moitísimas horas facendo parte deste percorrido cos velóns, dando voltas, ofrecéndose, bueno, logo iremos explicando con todas aquelas peculiaridades que ten cada un para participar, ás veces como agradecemento, ás veces pedindo algo, ás veces incluso suplicando, e moitas veces simplemente cumplindo un rito ou cumplindo unha tradición que tamén forma parte sustancial da nosa fe religiosa. Fai un momentiño viñan a saludarnos unha nai con as fillas que todos os anos están aquí na procesión do Cristo da Victoria. Efectivamente, como dís, é un asunto familiar en ocasións, outras veces é a urxencia dunha necesidade, e sempre é de ben nacidos dar gracias a Cristo. Con aplausos reciben os fieis a salida. Miramos na imaxen ao Padre Carballo. En Galicia chamámoslle cariñosamente o Padre Carballo. É o arzobispo de Belcastro, secretario da congregación, Sagrada Congregación de Vida Religiosa, un galego que manda, por decirlo de alguna maneira e que se nos entenda, un galego que manda en todos os religiosos e religiosas do mundo. Estábamos esta mediodía, a hora da comida, falando de cantidad de cousas, e falábamos el tanto da Iglesia de Siria como da Iglesia de Nicaragua ou de Venezuela, do progreso que está habendo en cantidad de vocacións religiosas, decía el, os primeiros no mundo no Vietnam, etc. Quero decir que é un home que controla moitísimo, é unha persoa que está ahora mismo recén operado dunha dolencia leve, pero estálle chamando o Papa todos os días para preguntarlle como está. Eso dá un pouco idea da complicidade personal que establece. Exactamente, eso é o que quería que se entendera. É unha persona moi cercana ao Santo Padre, unha persona da súa confianza, é unha persoa que tamén é un luxo ter aquí en Galicia como predicador desta novena. 7:31 minutos da tarde. Religiosidade absoluta, puntualidade meridiana, e o Cristo sae
para iniciar o seu percorrido. O seu percorrido. A min, sabes que a miña teima, Moncho, é que non me gusta nada o que temos que comentar, que xa desde onte a noite cantidade de personas, máxime sabendo que hoxe iba a facer un calor bochornoso, xa fixeron o percorrido. Sabes cal é a miña teima? Que un bo sindicalista o 1º de maio non fai o percorrido a noite anterior, senón que hai que estar coa pancarta. Bueno, eso é o que nos gusta. En todo caso, eso tamén... é o que nos gusta, pero en todo caso mostra a devoción a xente que polo que sea non pode estar a estas horas. E tamén digo, inda que sea con ironía, que se estuveran todos ahora mismiño non cabíamos. Hai que recordar que non hai en toda Galicia un acontecemento anual, civil ou religioso que reúna nunha cidade concreta durante unhas horas determinadas unha multitude de persoas tan grandes como sucede aquí en Vigo con este Cristo da Victoria cada primeiro domingo do mes de agosto. Sempre cando temos aínda que contemplar a posibilidade do que Alberto acaba de comentar, que hai moitísimas milleiros de persoas que procesionan fora do que propiamente o momento e as horas concretas da chamada procesión. Da chamada procesión en sí. Exacto. Co cal aínda sería máis numeroso e aínda sería máis grande esta característica tan peculiar, onde convive, que tamén isto hai que dicilo, o religioso co profano. O sentimento de cumplir cunha obriga de carácter espiritual, pero tamén esa costume de que non empeza o verán en Vigo ata que un pasa por esta xornada tan peculiar, a celebración do Cristo da Victoria. Hai moita xente, eu sei que a Alberto isto non lle gusta que se comente, pero sempre teño que dicirlo, hai moita xente que non pisa unha iglesia en todo o ano. Sí. Hai moita xente que a última vez que rezou foi cando recibiu a primeira comunión. Sí. Pero, evidentemente, chega o primeiro domingo de agosto e acuden fieis e puntuais a cumplir con ese precepto de procesionar no Cristo da Victoria. Sí, efectivamente non me gusta porque me gustaría máis o outro, pero sí que me gusta que a xente polo menos, algunha xente polo menos teña ese vínculo mínimo de unidade co Cristo. Efectivamente non hai un medidor da fe, pero sí que hai unha solidaridade co Cristo. E tamén é unha seña de identidade da cidade. Hai unhas cuantas cousas. Fai moitos anos un periodista, Blas Agra, falaba de dúas características da alma do vigués auténtico. Decía, unha é a devoción ao Cristo da Victoria e outra o espírito de traballo. Do Celta non decía nada. Do Celta, este Blas Agra, como era un vigués de adoción, aínda non decía nada. Hoxe en día sí que hai que decir que hai as tres Cs, non? As tres Cs de Vigo, que é o Celta, o Cristo e a Citroën. A Citroën é tamén, efectivamente, ahora mismo PSA ahora é moitísimo para Vigo, porque é unha fonte de riqueza, é unha fonte de traballo. Esas tres Cs que definen a cidade, a capital de... Hai unha expresión que a mí me gusta moito utilizar, que é a capital da costa oeste galega, que é un pouco esta cidade de Vigo onde cada ano nos acollen de maravilla para, intentar transmitirles a todos vostedes parte desta emoción, cumplindo tamén con ese precepto de servicio público, como decía Alberto, de esos centos e centos de personas que xa nos comezan a chamar dende que remata o mes de xullo e nos preguntan, eu non podo estar este ano por cuestións familiares, por cuestións incluso de saúde, pero eu quero asistir, aínda que só sexa virtualmente a través da pequena pantalla, pois é Cristo da Victoria. Entón, xa nos empezan a preguntar dende Semanas Santas, chamando a centralita da Televisión de Galicia, si imos a acudir, si imos a ser fieis a este precepto, igual que somos fieis cada venres o programa Luar, igual que somos fieis o Galicia Noticias, o Telexornal de Mediodía, vamos a ser fieis un ano máis a transmisión? Pois claro que sí, porque somos unha televisión de servicio público e todos os anos estamos aquí de maravilla a estas horas da tarde, cada primeiro domingo de agosto, moita xente vivindo comenta, este momento. En nome tamén de toda esa xente, habería que dar as gracias aos responsables da Televisión de Galicia, porque efectivamente como servicio público está cumplindo con esta ansia, esta necesidade, esta súplica de tanta xente. Tamén é verdad que para nós é un placer, porque coñecemos un montón de historias que nos levan contando todos estos anos que estamos aquí en Vigo, de todo aquel grupo cada vez máis numeroso de personas, de fieis que fan auténticos esforzos para poder estar aquí este domingo. É curiosísimo a cantidad de intrahistorias que moitas veces nos teñen contado no noso posto de comentarista, de xente que fai un auténtico esforzo
personal, profesional, que percorre centos de kilómetros moitas veces para estar aquí estas horas. Esta mañán contábame o predicador, o padre Carballo, en confianza chamamos de padre Carballo, o arzobispo Carballo contábame. Me vino a saludar después de misa un andaluz, y el andaluz es un camionero que hace ya unos 17 o 18 años estaba perdido en la carretera, no sabía llegar al sitio, y resulta que dejó el camión, bajó y subió y se encontró a las puertas de la concatedral. Y entonces pues le agradeció al Cristo que, perdido como estaba, supiese a alguien después, ¿no?, orientarle. Mire, tiene que ir a tal sitio, tal. Bajó, cogió el camión y tal. Y dice que desde hace eso, 16, 17 años, está aquí todos el primer domingo de agosto. Y dejó dicho, y cuando yo muera, alguien tendrá que ir a la profesión del Papa. Eso é parte da historia que moitas veces, evidentemente, isto para os vigueses é sobradamente coñecido, sobradamente popular, pero que moita xente de outras partes de Galicia descoñece, que hai milleiros de participantes nesta procesión do Cristo da Victoria que veñen cumprindo unha tradición familiar. Viñan os seus pais, viñan os seus avós, viñan a súa familia. Eles non son personas de comportamento habitualmente religioso, pero teñen esta débeda emotiva e familiar cos seus antepasados e din, eu sigo acudindo, sigo facendo ese ritual co que crecín de neno no Cristo da Victoria. Exacto, como outros teñen unha vivencia de unha romería ou de acudir a un festival ou o que sea, porque o levou seu pai, colleulle cariño aquilo, non sei, como un é hincha de un equipo, como un é aficionado a un tipo de música, porque alguén lle descubriu o importante que é pois o órgano, e xente que lle dice el órgano é unha cosa que me suena religiosa, pero cando alguén le descubre la belleza de un instrumento, pues se lanza. Aquí también hay una devoción. Los devoti, en definitiva, la palabra devoción en su origen viene del el que es fiel a algo. Los devoti de Viriati, que eran aquellos que el caudillo lusitano Viriato eran sus confidentes, aquellos que le contaba lo que voy a hacer y tal. Eran los fieles. Bueno, pues aquí también los devotos son aquellos que han recibido como una inyección en vena la devoción al Cristo de la Victoria. Ainda que non é un Cristo excesivamente milagreiro, non? Pero sí que, sin embargo, é un Cristo o que hai que agradecer moitas veces, máis que pedir o milagre en sí, non? Exactamente, seguramente non é milagreiro de milagros extraordinarios, pero logo falas coa xente e hai cantidad de milagros a pequena escala. Meu pai estaba moi mal, topei unha señora esta tarde que me dixo que viña a pedir por un familiar e díxeme, sei que se porá ben, sei que se curará, primeiro por a vontade que ten el de sair da enfermedade e segundo porque a min o Cristo nunca me falla. É unha expresión que se utiliza moitísimo en Vigo, que trascende moitas veces de xeracións en xeracións, que esa frase, a min o Cristo nunca me falla. O vivimos moitas veces. Eu supoño vou defender ao Cristo ahora. Supoño que o Cristo moitas veces ten que fallar a propósito, porque hai cousas que se lle piden a veces con un interés eu creo que pouco prudente. Hai xente que pide a veces a curación de alguén que está irremediablemente mal. O mellor o Cristo o que ten que facer el sabe o que ten que facer, inda que a xente lle pide a veces cousas que non sería prudente concedelas. Digo que estou defendendo ao Cristo. Non sei se me pasara a min que pediría, non? Bueno, en todo caso sí. Nunca fe debe de estar motivada por o porcentaxe de éxito nas peticións de todo aquilo que desexamos. Eu sempre digo que o que hai que pedir é o que a nós, non o que a nós nos interesa, porque a veces nos interesan cousas que non son boas inmediatamente, sino que habería que terminar sempre as nosas plegarias dicindo, pero fágase a túa vontade. É dicir, como rezamos no Padre Nuestro, pero fágase a túa vontade, que seguramente Deus desde arriba mira mellor que a nós. O Cristo da Victoria, contándolles aquí na Televisión de Galicia, son as 7 da tarde 41 minutos dende as rúas de Vigo nesta procesión onde estamos nós precisamente na praza do Berbés, e con esta procesión que vai a percorrer algunhas das rúas máis emblemáticas da cidade, con este carro do Cristo da Victoria, que eu teño por aquí uns datos que sempre me chamaron moitísimo a atención. 1400 kilos de peso,
5 metros case de altura, e son 20 os cofrades que manexan esta estructura. Non sei se isto se mantén así todos os anos ou hai cambios dun ano para outro. máis ou menos, hai uns cuantos que van debaixo, outros que van ao lado. O que sí estamos mirando ahora que está pasando a carroza do Santo Cristo pola calle Real, eu teño como dato que a calle Real en algunhas zonas ten de ancho 2,60. Entón, como ese milagro para traer o milagro non, hai que calcularlo moi ben. Mide o carro de ancho 2,20 e a calle Real ten 2,60. Hai que metelo moi ben para que vaya por algunhas esquinas. Unha auténtica obra de inxeniería civil, movelo por esas ruas, non? E despois de veteranía. Carlos Borrás, que é o Carreiro tamén por herencia familiar, porque é a familia de Manolo Sanxurxo, a de Sanjurjo, a que desde fai moitos anos el tiña esta encomenda que para eles, os da familia, é unha gloria. Pero sí que tamén vai debaixo e fora xente veterana que sabe medir, porque en algúns sitios os cables, a saída dos balcóns, pois algún floreiro que se pon. Si ben é verdade que xa uns cuantos días antes pásase por aí e vaise mirando facendo un percorrido previo. Sí, mirando alturas e tal, para que logo non haya demasiados atrancos. Pero fijaros que na imaxen se mira que pouquiño sitio hai entre a carroza e os laterais. É un traballo casi milimétricos que teñen que facer estos 20 cofrades que moven a estructura, pero tamén é moi importante acordarse de que hai listas de esperas de decenas e decenas de peticións para precisamente ser un dos afortunados cofrades capaces cada primeiro domingo de agosto de cada ano de mover esta estructura e de levar consigo Cristo da Victoria. Co inconveniente que ademais os que xa forman parte dese grupo de carreiros, dos que levan o carro, de vez en cando un se xubila ou fai pouco falleceu pois os sitios ocúpanos os que xa levan aí, dicen, deixame ir a mí en tal sitio, eu quero ir debaixo. Hai peticións, primeiro peticións internas e logo xente de fora que quere tamén. Eu teño unha anécdota que me contaron aquí unha vez en dos primeiros anos que vin a compartir contigo esta retransmisión, esta xornada, que me chegaron a decir que falo da época das pesetas e non dos euros, non? Sí. Que se chegaran a ofrecer 200.000 pesetas por ceder o posto. E que quen pediu eso contestaronlle: eu vou estar aquí ata que o corpo diga basta. Exacto. Sí, e ademais efectivamente non se compra. Hai lista de espera e hai que ser tamén un devoto do Cristo. Non é chegar, ofrecer, isto non é un fichaje, sino andaría Carlos Borrás, tamén de familia de médicos deportivos, que andaría fichando xente máis apta, máis forte, máis... Hai que ser efectivamente forte, hai que ser hábil, pero o principal non... En todo caso, en relación con eso que comentas, Alberto, os máis maiores supoño que recordarán algo que hai, non sei, o mellor falo un pouco de memoria, 70, 80 anos, os mariñeiros de Vigo levaban o Cristo en voandas. Eu non o vivín, pero sí que falei con xente maior que me teñen contado isto, non había carroza, claro. Como dentro dunhos anos seguramente haberá unha carroza, eu creo que mecanizada con esta polo que sabemos do que nos contaron é que data do ano 58, que son Alfonso Jorge e Antonio Fontán os que se levan 30 e tantos anos ocupando un pouco de sobre todo, sí, e foi feita na industrial, que era unha empresa que levaba precisamente a familia Sanjurjo. E claro, ahora está máis modernizada, leva incluso abaixo unhas baterías que cede vitrasa para que poida encenderse as luces cando se faga máis oscuro, pero fundamentalmente sí que é manual. Esta procesión que, bueno, aínda que todos os anos é unha tradición, é posible que este ano moita xente este vendo por primeira vez. A fin de contas estamos retransmitindo por internet, estamos transmitindo polas canles internacionais, e moita xente que nos está vendo en distintos lugares de Europa e de América. É unha procesión singular que tamén hai que insistir nela. É unha procesión protagonizada única e exclusivamente polo Cristo da Victoria. Non hai imaxes que desconcerten, que acompañen o Cristo. Exactamente, solo hai unha imaxe que é a do Santísimo Cristo da Victoria. E a xente vai arracimada ao rededor da carroza, do carro, e despois vai centos de miles de persoas adiante e centos de miles de persoas detrás.
un recunchiño para as autoridades e para a cofradía e nada máis, Hubo un tempo en que se pedía que foran os nenos de primeira comunión ou tal, pero o pobo de Vigo non está por esas cousas. En Vigo esta procesión sempre foi multitudinaria, pero sempre discurreu polas mesmas rúas de Vigo ou foi, según iba cambiando unha cidade tan dinámica como Vigo, foi tamén mudando o percorrido desta procesión? Efectivamente, non só cambiou a data propia tiña que ser o Día da Reconquista ou a celebración do aniversario da Reconquista. É certo que xa en 1740 aparece unha muller pedindo que porque está en obras a iglesia, a colegiata en aquel entonces, que lle deixen poñer unha tarima para sentarse, debía ser un reclinatorio para sentarse, e que polas obras lle quitaron, e dice que ela xa tiña ese reclinatorio tarima diante da imaxen del Cristo de la Buena Victoria. Despois, en 1809, cando é a reconquista viguesa, os vigueses atribúenlle a victoria sobre o pobo francés, sobre as tropas de Napoleón, atribúenlle a victoria ao Santo Cristo. Por eso non é xa o Cristo de las Victorias que había en moitas iglesias, porque os reis de vez en cuando mandaban rezar e agradecer por tal victoria, pedir polas colleitas ou polo que sea. Ese chamábase o Cristo de la Buena Victoria que había en Castilla, sobre todo en moitos sitios. E aquí polo que se ve tamén, e a partir da Reconquista empeza a chamarse Cristo de la Victoria, ¿no? Entonces a data de celebración empeza a ser o 28 de marzo. Pero casi sempre chove, casi sempre coincidía, como este ano, por exemplo, coa Semana Santa. Claro. Na Semana Santa non se poden facer esas procesións, non se podían facer verbenas naquel intre, nin agora pega moito. Entón pasouse, os comerciantes pediron que pasara o mes de xunio, antes de que viñeran os veraneantes, porque así había unha festiña máis que os veraneantes xa deixarían cartos despois. Entonces eran dúas ocasións de recoller cartos, hasta que logo o Ayuntamiento, xa fai bastantes anos, decidiu que fose unha data fixa, o primeiro domingo de agosto. Bueno, pois así como a data, decíasme do recorrido, tamén cambiou moito. Antes iba polo Areal, directo desde a Concatedral, non baixaba o Berbés, hasta lá o Areal, que había un convento de monxas. Chegaban ao convento e volvían á colegiata. Despois os de Príncipe dixeron, queríamos que viñera por aquí, hubo que leválo por Príncipe. Despois os mariñeiros que o levaban en volandas, como dices ti, dixeron que baixe o Berbés. E no Berbés haberá dentro dun pouquiño, pois unha, non sei como se dice, unha tirada de fogos, unha tirada de bombas de palenque. Un espectáculo de fogos. Sí, pero non pirotécnico, sí, pirotécnico, pero non dentro dos límites dun acto religioso que a fin de contas é o que esta procesión. Pero aquí recibíano. Entón empezou a baixar o Berbés e agora vai polo Berbés, Cánovas del Castillo, Montero Ríos, sube por Colón, Policarpo Sanz e Porta do Sol, donde, cando viu electricidade a Vigo, un foco luminoso, dicen as crónicas, un foco luminoso iluminó al Cristo de la Victoria e despidió la procesión, ¿no? Así. O Cristo da Victoria tamén un pouco exemplo de como vai mudando a sociedade, como foi cambiando a propia cidade de Vigo, e este ano ten tamén tivo unha novedade moi destacada, que por vez primeira o pregón correspondeu a unha muller, a Victoria de Sada, directora do Centro Oceanográfico de Vigo, que fixo historia porque onte convertiuse na primeira muller pregoeira do Santísimo. Entón, todos aqueles que pensen que o Cristo da Victoria sempre o mismo, que visto un ano, visto todos, que acudido un ano, acudido todos, están absolutamente engañados. O Cristo da Victoria reinvéntase cada ano. Tanto a procesión como ao pregón, como cantidade de cousas que están en torno á cofradía do Cristo da Victoria van evolucionando como evoluciona a cidade, como evoluciona a sociedade, e tamén eu penso como ten que ir evolucionando a devoción ao Cristo da Victoria. Non podemos vivir nunha devoción ao Cristo da Victoria puramente preconciliar e supersticiosa. Ser devoto do Cristo da Victoria hoxe en día implica comprometerse en moitas cousas que teñen que ver coa vida civil. Non ser cristiano solo, habería que non ser cristiano solo no primeiro domingo de agosto, senón en todas as actividades laborais, profesionais, de relacións personais. Exacto, o Cristo invita sempre a solidaridade, o Cristo invita a estar pendentes dos enfermos,
o Cristo invita a estar pendente dos máis pobres, lo que hicisteis a estos, a mí me lo hicisteis, eso sigue sendo verdade, e por tanto ser devoto do Cristo no 2018 non é o mismo que o ano pasado. Foi moi emotivo ese pregón de Victoria Besada, a directora do Centro Oceanográfico de Vigo, verdad, Alberto? Porque ademais estaba moi emocionada, ela que sempre presumiu de viguesa polas 4 costas, destacou, bueno, algo que xa comentamos aquí varias veces sobre a lenda do Cristo da Victoria, despois falaremos de eso, pero a mí hai unha cosa que me gusta moito que ela comentou, vou lela así un poquinho textualmente, di algo así como: a procesión do Cristo da Victoria é máis que un acto religioso, é unha manifestación do orgullo dunha cidade que loita por manter as súas tradicións, a unión e a identidade ao longo dos tempos. No mundo científico é imprescindible o traballo multidisciplinar, integrador e colaborativo. La procesión del Cristo, e continúa dicindo, e creo que isto é un resumen perfecto do que isto significa, integra o mellor da nosa sociedade, engloba os poderes públicos, o fervor religioso e o orgullo de pertencer á cidade de Vigo. Creo que isto resume perfectamente esta historia, non? Precioso. Ademais dito por unha muller que se chama María Victoria. Solo en Vigo hai xente, mulleres que se chamen así, Victoria e do Cristo da Victoria. É unha muller ademais de categoría científica. Últimamente os premios e as mencións respecto ao oceanográfico teñen moito que ver co que se fai investigando acerca do que comemos e da reproducción de especies acuáticas e subacuáticas, é dicir, cantidade, por aí hai cantidade de horas metidas en ciencia, en investigación. Gustábame tamén que ela ofrecía o honor non só que recaía sobre ela, sino tamén darlle as gracias polo que representa o Instituto, e tamén por esa vinculación que decía ela ten o Cristo co mar, o famoso Cristo da Sal, esa lenda, tradición. A min decíame algún, non está moi claro que non sea verdade eso que se conta de uns mariñeiros que encontraron o Cristo, moitísimos cristos ingleses, de procedencia inglesa, tirábanse ao mar e logo foron recollidos en playas desta zona, quizá polas correntes de agua que o traían hacia aquí. Pero inda que non sea así, ela decía como científica, me puse a buscar bibliografía y estudiar el origen de la imagen, de la talla, de las procesiones y tal. Dice, y aunque científicamente no encontré más que los datos que existen, dice, me encantó, quizá porque el Cristo en la leyenda procede del mar y ella que tiene tanto que ver con el mar, pues decía, sin embargo, me encanta también esta leyenda que no contradice para nada todas las demás verdades históricas. En relación con eso que ti comentas, eu me quedaba con outra frase que tamén comentou no pregón, que decía algo así como: me gusta imaginar que la primera visión que la imagen de Cristo tuvo de la ciudad de Vigo es la misma que tenemos nosotros, cuando regresamos de las campañas oceanográficas, cuando después de ver las CIES enfilamos la ría de Vigo. En ese instante somos conscientes de que llegamos a casa y que ya estamos protegidos y al abrigo de las duras inclemencias del mar. A mí me parece unha cosa tan bonita, claro, porque esa vinculación da propia cidade de Vigo, da infraestructura profesional que ela desenvolve durante os 7 días da semana, é un pouco esa imaxen do sentimento que provoca o Cristo da Victoria en moitísimas persoas que ao mellor aparentemente pola súa formación, polos seus coñecementos, pois están un poquinho máis desvinculados do que o sentimento máis emotivo vinculado á religión, non? Sí. Ademais, busca ela no seu traballo pois unha referencia ao Cristo da Victoria, non? Que si non viu do mar, sí que está pendiente dos que veñen e os que van ao mar, En relación con eso que ti comentas de ese Cristo da Victoria, esa lenda de que comentabas antes de que veu polo mar, de que fun polo mar, vin polo mar, todo ese tipo de cosas. Que non a contamos. Fai tempo que non a contamos. Referimos sempre a lenda, pero a mellor os que non nos escoitan todos os anos, ou non ven todos os anos, estaría ben recuperar un pouco esa lenda, por favor, Alberto. Actualízanos os datos. Dice, conta unha antigua tradición viguesa que un barco cargado de sal encontrou en alta mar unha imaxen de Xesús crucificado. Foi recollida polos tripulantes da embarcación
E pouco despois, viu unha terrible tempestade. Mirándose en peligro de morrer envoltos en enormes olas que amenazaban hundir o barco, os mariñeiros fixeron a promesa de deixar a imaxe no primeiro porto en que poidesen atracar e asistir descalzos a unha misa que mandarían decir. Calmouse a tempestade, o barco chegou sin máis problemas a Vigo. Unha vez que chegaron ao porto, libres xa de peligro que pasaran, os mariñeiros olvidaron a súa promesa e cando o tempo amainou dispuxéronse a saír. Levaron anclas, desplegaron velas e comenzou o barco a navegar cara ás Illas Cíes. Ao pouco tempo levantouse un vento borrascoso e encrespouse o mar, e o ceo iluminouse con relámpagos. Tuveron que volver ao porto de Vigo, esperaron a que o tempo calmara e máis tarde intentaron saír de novo. E volveu a haber tormenta. Un terceiro intento resultou inútil. Entón foi cando se deron conta de que non habían cumprido a promesa. Volveron á cidade e o prior da mesma pedíronlle que dixeron a misa, escoitárona e aquel mismo día saíron para o mar, deixando antes a imaxe na iglesia viguesa. 3 minutos para chegar ás 8 da tarde, estamos en vivo en directo na televisión de Galicia dende o corazón de Vigo, dende a Praza do Berbés, tratándoles de transmitir parte, porque toda é absolutamente imposible, a emoción, o fervor popular, religioso e a complicidade desos milleiros de galegos que agora mesmo están procesionando polas rúas de Vigo acompañando o Cristo da Victoria. O Cristo que, Alberto, tamén é unha tradición na propia cidade, en todo o sur de Galicia, que marca realmente o comezo do verán, polo menos aquí en todo que Vigo é a súa comarca. Sí, hai moitas personas que inda que empezaran as vacacións o primeiro de agosto, esperan a que pase o primeiro domingo, porque é despois do Cristo cando a xente vai ao Algarve, vai de cruceiro, marcha para as súas aldeas, porque aquí en Vigo casi que todo o mundo ten unha aldea. Eu cando fun de párroco a Iglesia da Soidade no Castro de Vigo, os domingos ou os sábados pola tarde marchaban todos para Ourense, para Nigrán, para Redondela, e decíamos os rapaces pequenos: Alberto, tú non tienes aldea. Sí, eso é unha tradición, todo o mundo marchaba. Naquelas cidades que se construen a través do aluvión de xente que non nace allí, por lo menos no que foron as primeiras xeracións. Aquí, a partir do 1 de agosto, a xente marcha ou para a súa aldea ou para as súas vacacións. Pero antes é impepinable desfilar no Cristo da Victoria. Hai algo que tamén pode chamar muitísimo a atención a toda aquela xente que vexa por primeira vez ou que tivera ocasión en algún momento de estar aquí en Vigo nestas datas, ver algún reportaxe, ver esta retransmisión ou ler algo sobre o Cristo da Victoria. Que cantidade de candeas, de velas, cantidade de candeas que leva prácticamente todo o mundo e que en algunha medida son unha verdadeira explosión, eu non sei se de fervor, de costume, de religiosidade, de ter en algunha medida que cumplir con un predicamento, con un mandamento, porque eu creo que non hai unha procesión en toda Galicia, por suposto, en toda España, onde tantas candeas pois acostumen a desfilar acompañando a todos aqueles milleiros de homes, mulleres e nenos que están procesionando. Normalmente a xente leva unha candea, unha vela, e por eso hai unha expresión únicamente viguesa. A xente ven alumbrar o Cristo, dícese. Entonces, o que ven normalmente vai con unha candea, pero ven de vez en cuando algunas persoas que van con 2 ou 3 candeas. Por qué? Pregunteille eu a unha muller que baixaba antes de empezar a procesión, ela xa iba facendo o recorrido, iba con 3 velas, unha por unha filla, outra por miña nai. Mamá foi la que me trajo todos los años, pero ahora ella ya no puede venir, y menos con tanta gente. A ver si bajamos mañana a saludar al Cristo en la concatedral. Pero de momento el recorrido lo hago yo por mi hija y por mamá. Non é exagerado, con 3 velas. Entón non é exagerado decir que moitas veces cando hai un pasamento nunha familia, cando alguén morre, e despois o testamento hai moitos líos para cumplilo, e as cousas ás veces se cumplen e outras non. Sin embargo, levar a candea, ir ao Cristo da Victoria, aí sí que é impepinable cumplir. O mellor outras cousas que deixou o finado que se fixeran non se fan, pero cumplir con este precepto sí que se cumple. Un ano máis
hai que recordar tamén un dos acontecementos máis singulares deste Cristo da Victoria en Vigo, que o feito aquel que pasa polos días previos, porque tampouco hai que esquecer que antes da celebración desta xornada grande que ten lugar hoxe, hai tamén a novena que se desenvolve durante os 9 días anteriores, que tamén cada ano un maior número de fieis participan, acuden, toman un pouco parte e partido no que é o ciclo completo religioso que ten hoxe o día grande. As novenas últimamente, si a concatedral fora de plástico cabería máis xente. Digo que as novas tecnoloxías fan posible o que moita xente siga agora a novena incluso desde fora. Sí, porque sabemos que se retransmiten en streaming ademais na página web da cofradía, non? Sí que tuveron que facer, decían, un cable online de altura para desde unha casa particular, porque a colegiata de Pedra, pois polo visto, a señal era moi débil, era complicado dar unha señal con mínimo de calidade. E incluso como se mirou desde fora ahora, hai tamén pantallas que fan que se poida seguir a novena que cada ano predica pois xente con unha certa categoría, non só como orador, sino como unha persona que viva a actualidade da vida eclesial de forma extraordinaria. Pois últimamente veñen con moita frecuencia o cardenal amigo, eu creo que xa viu 4 ou 5 veces o padre Carballo, o arzobispo de Belcastro, e outros grandes predicadores. Novena de 9 días, e despois un acontecemento tamén onte a tarde, antes do día do Cristo, que é o descendemento do Cristo. É algo que fan con moito mimo os cofrades pois máis xóvenes, pero ao mesmo tempo máis diestros. Baixar a imaxe do Cristo non é fácil. E despois de baixarse o Cristo e poñelo cerca do altar, fai xa algúns anos inventou o párroco actual, don Moisés. A don Moisés a concatedral e a cofradía tenlle que agradecer moitas cousas, pero inventou, agora non sei se estará arrepentido, ese xa que o Cristo baixou desde donde o temos sempre posto en riba do altar, posto ali no retablo, dice xa que baixou, polo menos que a xente poida acercarse a bicalo. E agora el mira que bícano, collen un pañuelo, pasanlle unha estampa, entonces eso alarga en demasía o rito, pero bueno, unha vez ao ano non fai dano. Don Moisés tamén foi o artífice da restauración do Cristo. Os que temos uns cuantos anos acordámonos que o Cristo era prácticamente negro. A xente decía que era así, pero era así polo paso dos anos, polo fume das velas, polo deterioro da limpieza, e porque algunhas veces para tapar pois alguna imperfección dábaselle betún de Judea e negro pa diante, non? Entón atreveuse a facer a restauración, pero vamos, en patrimonio nacional, con grandes especialistas que aproveitaron para datar a imaxe, etcétera. E este ano don Moisés conseguiu tamén que o Concello de Vigo restaurase o órgano da concatedral, un órgano de 90 tubos de categoría que foi agora restaurado, afinado e que soa de maravilla. Don Moisés é un párroco de maior quero decir en anos, pero moi veterano, moi áxil, con moita creatividade todavía para facer moitas cousas. Estamos en vivo, en directo na Televisión de Galicia, contándoles algunhas das singularidades desta procesión tamén única. Unha vez fixen así unha especie de enquisa entre distintos profesionais, falei con Alberto, falei con distintos compañeiros especializados en distintas retransmisións de carácter religioso en outras televisións, e me dixeron que únicamente había algo similar a este Cristo da Victoria na Illa de Madeira. Na Illa de Madeira, exactamente. Hai unha celebración polo visto moi parecida, eu non a conozco. Un anterior obispo daqui, don José Cerviño, había ido a celebrarla e decía que era
o máis parecido que miraba por simple e ao mesmo tempo por multitudinario. Aquí en Galicia dícese, pero falando sin comparanza ninguna, somente de participación, falan da procesión dos milagres. Abrisen dos milagres en Ourense, non conozco, pero dicen que de verdad tamén é moi multitudinaria, porque vai cantidad de xente desde moitos povos e parroquias a ese santuario mariano. Si é certo que ve, pero este home, bueno, referíase únicamente ao feito de que é unha procesión de multitude, nunha cidade que se prolonga durante día e medio e que ten un pouco esta singularidade de a procesión que comeza incluso a facer o seu percorrido horas antes incluso de que a imaxen saia da propia do propio templo. É certo que tamén cada ano se confirma eso de que todos queren participar ao marxen dos seus, da súa implicación religiosa. Sobre todo, hai algo moi interesante, que o Cristo da Victoria, que Alberto sempre insiste en que non é únicamente o patrón, é algo moitísimo máis grande, non é equiparable, é un punto e aparte, non é o mellor. Non podemos facer esa comparación con que é o patrón de outras cidades, o que significa aquí. Ten un plus engadido. Por que isto? Por que ten ese algo máis, ese significar moito máis que o simple patrón da cidade? O Cristo é o Cristo, dai patrón non manda mariñeiro. El non é o patrón da cidade, pero sí que é... Bueno, digo patrón na frase coloquial. Sí, perfecto. Efectivamente, o Cristo é o Cristo, por excelencia. Tamén é raro que unha cidade teña como patrón o Santísimo Cristo. Normalmente o patronazgo faise recaer sobre algún santo ou sobre algunha virxen. Parece como se o Cristo estuvera reservado é o patrón dos patróns, non? Pero sí, aquí esta devoción, San Roque ten moita importancia en Vigo, e a Asunción. Aquí a patrona é unha muller, é a Asunción de María Santísima. O día 15 é a festa da patrona, e sin embargo, lamentablemente, temos que decir os cregos da cidade que vai bastante soliña. É que gaña por goleada o Cristo da Victoria. É verdad que a nai non lle parece malo que se fai co fillo, pero en ningún caso, neste tampouco. Ninguna nai ten ciúmes dos éxitos do seu fillo. É tamén moi importante reseñar ese traballo que nesta procesión os componentes da cofradía fan como voluntario. Ti algún ano me tes falado que hai, pode ser 250, 260, 270 personas incluso as que poden chegar a participar de xeito totalmente altruista para que isto sexa todos os anos un éxito, que todo suceda dentro da normalidade prevista e que non hai ningún tipo de situacións conflictivas, porque hai moito traballo detrás disto do que aparentemente para o profano significa pois sacar un Cristo a dar voltas pola cidade. Isto é a parte máis folclórica, pero evidentemente require un traballo previo de moitos días e de moitas semanas, e aí é moi importante os voluntarios da cofradía. Efectivamente, hai tamén algúns voluntarios que son os cabezas e son os que van logo adoctrinando e ilustrando os demais, porque a veces hai momentos en donde hai aglomeracións, pois hai que ser finos, hai que ser educados, hai que non tomar as cousas pola tremenda, sino facer entrar en razón a xente. Sí que os voluntarios teñen moito que ver. Esta mañán mandáballe un WhatsApp a presidenta da cofradía e decíalle: supongo que tendréis previsto el que haya controles de habituallamiento de agua para los voluntarios, para los carreros y tal y cual, ¿no? Y me decía ella, sí, desde hace tiempo eso está previsto. Efectivamente, en un día de mucho calor es pues, un verdadero milagro, entre comillas, el que non haya máis que pequeñas incidencias. E tamén é un verdadero milagre ver con esta vaga de calor que estamos tendo de o pasado venres como o número de fieis sigue nas mismas cifras e no mesmo número que en anos anteriores. Eu, cando cheguei a Vigo, viñamos así comentando algúns compañeros e decíamos, bueno, mellor este ano hai menos xente porque a xente non quere sair á rúa nestas horas centrais do día que son realmente... Eso pensaba eu. ¿Sí? E o único que estou controlando desde aquí é que aumentou o número de abanicos, aumentou o número de brazos ao aire, é dicir, hai máis mangas cortas,
aumentou, a xente tamén vai descalza, pero casi debe ir máis cómoda descalza que calzada, e tamén aumentou a xente que vai con agua, sí. E o que aumentou, botellíns de agua, sí que se o mira. que todos os anos aumenta tamén é o número de cererías. Bueno, este non fixen o reconto, pero no pasado conté como entre 50 ou 60 aproximadamente, pode haber moitas. Hai algo que tamén que é interesante que comentemos. Nós estamos coa retransmisión ata as 8:30 da tarde, porque, bueno, é inevitable, non podemos dar as 4 ou 5 horas que dura esta procesión que remata na Porta do Sol. Pero que pasa nas horas inmediatamente seguintes a que remata esta procesión do Cristo da Vitoria? Porque hai algo que tamén é singular de comentar, non? Moi importante, efectivamente. A procesión sigue, como dixemos, por Cánovas del Castillo, Policarpo Sanz, Porta do Sol, e ali en Porta do Sol, que é onde culmina a procesión, hai unha ofrenda de flores, e hai tamén engadiron fai uns cuantos anos, pero ahora xa fíxose casi costume ou tradición, e hai un baile brevísimo, un vals galego, dice os que entenden de folclore galaico, e despois unha ofrenda de flores das distintas cofradías, empresas, asociacións, e despois termina todo con unha invocación do bispo que cada ano pide. A deste ano é unha invocación preciosa, pide o bispo moito polas familias, polos que non teñen traballo, pide o bispo e dá gracias por cantidad de xentes que están atravesando situacións difíciles, e fala tamén dun mundo novo que están nacendo dentro dos nosos fogares, fala de xente nova, fala deste momento histórico de cambio de era, pide moito tamén polas autoridades que sean honradas, que sean honestas, que fagan un mundo mellor, e pide tamén polos cristiáns para que sepamos ser profetas e tamén creativos no modo de servir aos demais. Fai varias citas do Papa Francisco, e despois de esta invocación en nome de todos do obispo Santo Cristo da Vitoria, despois cántase o himno ao Cristo da Vitoria. E todo isto que ten lugar sobre as 10:30, 11 da noite aproximadamente. 10:30, 11 menos cuarto termina todo, sí. Digo que é moi emotivo o canto do himno, porque ademais de ser moi sinxelo, canta todo o mundo, e fala de alza Vigo la frente serena, contempla a tu Cristo en la cruz, y verás cómo envuelve este pueblo en resplandores de luces. Moi bonito. Hai dúas cousas tamén que son tradicionais, xa que estamos falando un pouco das novidades, de todo aquilo que cada ano marcan un pouco a diferencia. Sí que hai dúas cousas que se repiten temporada tras temporada. Primeiro domingo de agosto, cada primeiro domingo de agosto, o Cristo da Vitoria como punto de encontro, xente que únicamente se ve aquí durante unhas horas unha vez ao ano, e logo esa tradición de procesionar xuntos en familia. Xente que mellor o resto do ano pois non ve demasiado os seus seres queridos por cuestiones laborales, a veces incluso por desavenencias familiares. Hai un, digamos que, desexo e unha obligación moral, entre comillas, de ir xuntos a procesionar o Cristo da Vitoria. Sí, ou mirarse ao final, donde nos vemos, porque hai xente a veces nas familias, nas procesións, hai xente que vai moi rápido, os máis novos, hai xente que vai máis despacio, e hai xente tamén que os golpes de calor afectalle máis, ou cando fai frío, os golpes de frío, pero sí que se queda donde nos vemos, ou antes ou despois, hai que mirarse, e bueno, os que están ben de saúde míranse e van xuntos tamén na procesión, pero se non quedase para despois, ou para tomar. A min engaiolaronme a devoción ao Cristo da Vitoria, primeiro por tradición, que como vigués hai que estar aquí, e despois por tomar un xelado naivense, sempre. Eu terminaba. É a parte profana da túa participación religiosa. Pero é moi amical, porque nos mirábamos xuntos naivense, tomábamos uns helados italianos riquísimos, e sempre que podo ainda o fago.
Veñe moita xente tamén a procesionar. Estamos falando de que é unha procesión que transmite un pouco o pulso e o corazón da cidade, pero tamén é certo que ven moitísima xente a participar desta procesión que veñen de fora de Vigo, que veñen de Portugal, que veñen do resto de España. En algún caso, tamén unha das cousas que a mí me chamou moitísimo a atención despois de outros anos que tive un gusto estar aquí contigo comentando esta retransmisión, é falar con xente que me conta que pode tardar tranquilamente entre 3 ou 4 horas en facer o percorrido completo da procesión, que tamén é outras das singularidades concretas o mellor que ten este Cristo da Victoria. Moitas veces en distintos oficios, en distintas romerías, en distintos puntos de encontro religiosos que hai por Galicia. Bueno, pues sí, hai as procesións que duran, pode estar unha hora, hora e media. Outra cousa son os ofrecidos, a xente que vai pois con unha petición concreta, pero aquí hai xente que non vai con unha petición concreta, simplemente cumplindo ese ritual, e tarda 3 ou 4 horas en facer o itinerario completo, e con toda calma, con toda tranquilidade, e sobre todo con todo ese desexo de ás veces incluso con dificultades físicas, pois cumplir con esa obrigatoriedade con un mesmo, non? Sí, tamén hai, ademais do que dices ti, tamén hai xente que ofrece a outros. Este ano encontreime con varias personas que me presentaban, eu conocía unha delas e me presentaban a fulanito, a fulanita, porque le ofrecí, eu como crego non son moi partidario de que ninguén ofrezca a outro se non consultou antes coa súa vontade. É dicir, as ofrendas hai que facelas na parte que lle corresponde a un, pero eu non podo decir vou a... Si lle sale ben as oposicións ao fillo ou a filla de Moncho, pois ofrezco a que Moncho faga o Camino de Santiago, non? O Camino de Santiago ou o fago eu ou non lle... Claro, pero non podo colgarlle a Moncho a obligación. Entón, terei que preguntarche a ti, mira, vou facer isto, que che parece? É dicir, pedir o consentimento, pero a veces sí que se encontra con alguén que me ofrecieron e aquí estoy e se lo agradezco mucho. Casi sempre cando ven un a dar gracias, porque alguén sin decirlle nada o ofreceu e aquilo saiu ben. Entonces, claro, en agradecimento non tes máis remedio que ir. Pero repito, as ofrendas é bo, antes de facer nada, preguntarlle a un cura. Decía o outro día o predicador, dice, aprendín de meu pai, decía, ele de Lodoselo, de Ourense, e decía, aprendín de meu pai que cando se dá unha palabra hai que cumprila. E decía el, e ao Cristo da Victoria, si se lle dá unha palabra, hai que cumprila, pero hai que pensalo antes. E se non atenta as consecuencias. Exacto, sí. Vou a facer unha pregunta moitísimo máis pragmática. Teño unha dúbida. Que isto creo que non sei se se pode decir, porque ele se manteña moito secreto. Donde se garda o carro do Cristo da Victoria? Porque houve un ano que, como ten así pedras preciosas, a min contárame que incluso chegaran a roubalas, e creo que apareceron no Anticuario de Barcelona, non? Que houbera por aí algún lío con este tema. Era o carro antigo, que lle deixaban atornilladas uns candelabros de plata, efectiva, e despois tiña tamén, o carro tiña unhas chapas de plata con unha serie de representacións baixo relieves. Efectivamente, ahora que o dices, acórdame, roubaronos e apareceron en algún anticuario. No, ahora gárdase, quítanse esas cousas, e máis o Cristo leva, mentras procesiona, leva algunhas medallas e algúns obsequios que fixeron personalidades da historia da cidade, Felipe Sánchez, etc. E son medallas de valor máis afectivo que outra cousa, pero algunha incluso de valor material grande. Pero esas gárdanse en algún banco, nunha caixa forte dun banco, como pertenecientes á iglesia. E o demais gárdase o carro limpio e na máis. Tamén é verdad que hai que insistir que o tema de que o feito de que a cidade, de que a procesión teña o carro, ben motivado por unha razón pragmática. Evidentemente isto non é Sevilla, a cidade ten unha orografía moi difícil e o carro axuda a facer a procesión, claro. A baixada daqui xa se suprimiu a subida da calle Carral, que pasaba antes por ali porque vivía Manolo Sanjurjo, e gustáballe que Cristo pasara por diante da casa do seu pai, que xa de velliño estaba na galería, era o que lle inculcara a él a devoción ao Cristo. Hoxe en día búscase máis
sitio de orografía menos complicada, ainda así fai falta o carro, porque con Costeleiro sería moi difícil. Agora hace un ano, non se foi dos 7 anos, que fixeron pregón o presidente Citroën, se non recordo mal, que preguntara eu, algún día, e teño que seguir facendo esta pregunta, algún día veremos o Cristo procesionándose en o carro. Falaba polo que naquela época empezamos a falar en Citroën do coche sin conductor e tal. Algún día veremos tamén o Cristo sin carro. Hasta sería unha cousa boa que Citroën patrocinara unha carroza eléctrica que eu que sei que por medio de un ordenador non tuvese dificultad ninguna en pasar pola calle Real e logo botar peito nestas anchas calles viguesas, non? Sí, non me parecería, non solo non me parecería mal, sino que pareceríame un acerto. Sí. Pois a mí me acaba de dar vostede un susto, porque eso de que teñamos publicidade nun dos últimos eventos onde ainda podemos escapar do que a publicidade e o product placement, pois me fai temblar un pouco as miñas estructuras, pero en todo caso, bueno, isto sería absolutamente discutible. Perdona a miña espontaneidade. Perdona no, si é que casi vamos a facer aquí un coloquio. Son as 7 da tarde 22 minutos. Estamos en directo en la televisión de Galicia contándolle xa, bueno, o tramo final do noso percorrido, non do da procesión, que como decía Alberto Cuevas, pois rematará entre as 10:30, 11 menos cuarto da noite. Nos quedan un par de minutos desta retransmisión e non me gustaría rematala sin que Alberto realmente nos fixera esa reflexión final que todos os anos ademais acostumbra acompañar a todos os vigueses cada primeiro domingo de agosto, cando dende as pantallas da televisión pública de todos os galegos pois nos axuda a comprender e a entender un pouquiño máis cales son as interioridades desta procesión tan singular. Un minuto, Alberto, para esa reflexión final. A min gustaríame levar ás familias e a todos os ouvintes evidentes da televisión de Galicia o que fai uns días escribía e que esta tempada estou predicando tamén eu como crego. En outubro vais a celebrar en Roma unha reunión mundial, un sínodo adicado á xuventude. Pensar que imaxen da Iglesia lle transmitimos ás xeracións vindeiras. Eu pensaba estes días que Cristo lle transmitimos aos que veñen detrás. Ten que ser un Cristo que non sea solo un Cristo humano, un grande personaxe da historia das religións, un Buda, un Mahoma, Cristo e máis. Transmitirlle ese ponte entre Deus e nós, que é Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro home, é o que tiña que ser entusiasmo para as novas xeracións. Saber que para ser verdadeiramente cristián hai que ser tamén moi humano. E iso enseñounos deixounos Cristo Jesús. Pois eu creo que esa pode ser unha reflexión moi oportuna para pechar esta retransmisión, para quedarnos con esta idea e tamén con algo que este ano, como comentábamos antes, quedaba claro no pregón. Ese Cristo da Victoria cada ano como punto de encontro. Aparcamos durante unhas horas, o gallá, puidera ser durante toda a vida, pero bueno, así son as cousas. Pero aparcar as nosas diferencias e buscar sempre todo aquilo que nos une frente a todo aquilo que nos separa. Aí estamos precisamente poñendo a contraportada con estas imaxes que recordan algúns dos momentos máis emotivos e máis singulares cos que iniciábamos esta procesión, retransmisión a 7:26 minutos desta tarde. Un pouco como colofón final desta xornada que vivimos con alegría, con toda esa capacidade que cada vez de potenciar o mellor de nós mismos que recibimos cada vez que vimos aquí, cada primeiro domingo de agosto, Alberto, para compartir con todos os galegos esta procesión do Cristo da Victoria, única, singular na súa especificidade, pero a verdade tremendamente emotiva. Alberto, un placer, como de costumbre, contar coa túa sabiduría e coa túa experiencia. Moitas gracias. Vémonos, como decimos aquí cada ano, vémonos cada ano no seguinte Cristo da Victoria, se non pasa absolutamente nada. Señoras, señores, telespectadores da Televisión de Galicia, un placer, como de costumbre, en nome de todo o equipo técnico de realización e humano que fixo posible esta retransmisión. Adiante, Estudios Centrais en San Marcos, continúa a programación da Televisión de Galicia. Moi boas tardes. Gracias, Jesús, por lo que